O planeta dos simios, el planeta de los simios. O gran misterio desta historia non é o planeta no que caen, senón o que lle pasou á humanidade. Ese final icónico, coa estatua da liberdade, enterrada na area destrúe o ego de calquera. A ensinanza sobre a soberba mostra o perigo da nosa arrogancia como especie. Damos por feito que somos o cumio da evolución e que a Terra nos pertence. Pero a historia ensínanos que ningunha civilización é eterna. Se nos destruímos a nós mesmos, a natureza e o tempo simplemente nos substituirán. A moralexa social. Os simios reproducen exactamente os mesmos defectos humanos que nos levaron á ruína: fanatismo relixioso, castas sociais, racismo e medo á ciencia. Lembras ao doutor Zaius ocultando o pasado? A ensinanza é clara. O poder e o dogmatismo corrompen a calquera especie, non só aos humanos. 2. Tarzán. Aquí o misterio viaxa en dirección contraria. Non é como o home se converte en besta, senón como un neno criado polas bestas conserva ou redefine a súa humanidade. A verdadeira civilización. A gran moralexa de Tarzán é unha crítica directa á sociedade civilizada. Cando o home moderno entra na selva, moitas veces faino por cobiza, destrucción e superioridade. En cambio, Tarzán, educado pola lei da natureza, mostra máis honor, empatía, respeto e nobreza que os que veñen vestidos con traxes de Londres. A ensinanza de identidade. Tarzán vive a cabalo entre dous mundos, sen pertencer de todo a ningún. Ensínanos que a nosa esencia non depende dos títulos nin da tecnoloxía, senón do noso vínculo coa contorna e cos que consideramos a nosa familia, sexa da nosa especie ou non. 3. A illa do Doutor Moreau. La isla del Dr. Moreau. Esta é, quizáis, a máis escura e perturbadora das tres. O misterio reside nos límites da ciencia e no prezo de xogar a ser Deus. O perigo de xogar a ser creador. O Dr. Moreau quere coller animais e, mediante a dor e a cirurxía, elevados á categoría de homes, obrigándoos a seguir unha lei: non camiñar a 4 patas, non comer carne. A moralexa é imparable. A natureza non se pode domar a forza. Por moito que queiras impoñer unha pele humana sobre un instinto salvaxe, a represión sempre estoupa. Quen é a verdadeira besta? Esta é a pregunta máis profunda da obra. Os monstros da illa non son as criaturas híbridas que intentan falar e andar ergueitas. A verdadeira besta, o ser máis cruel e desalmado, é o propio Doutor Moreau, que tortura e manipula por pura vaidade científica. Ensínanos que a intelixencia sen ética nin compaixón é a forma máis perigosa de salvaxismo. A gran lección que as une. Se xuntas as tres historias nunha soa mesa de debate, dinos algo fascinante. O ser humano pasa a vida intentando marcar distancias cos animais, dicindo que somos superiores. Pero o planeta dos simios ensínanos que podemos caer máis baixo ca eles. Tarzán, que a selva pode ser máis limpa que as nosas cidades. E Moreau, que cando intentamos forzar a natureza, o único que creamos son monstros.
Galicia, día 24 de xuño 2026. E despois de tanta calor, por fin chove e refresca. Galicia, día 24 de xuño de 2026.